para esta fábrica, sino de intentar utilizar os instrumentos como a xustiza, por terceira vez, por certo, para intentar que depoñan na súa actitude de reivindicar o seu dereito a un posto de traballo. Hoxe, o Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego vai estar aquí pechado cos traballadores e traballadoras de Tesolar por dúas razóns. Primeiro, porque compartimos a súa loita e a esa loita tan digna que están mantendo por manter os 170 postos de traballo, unha loita que non é só polo seu interés particular, sino que é unha loita por todo Ourense, para que en Ourense non sigamos vendo como se desmantela o noso tecido productivo e non sigamos vendo esa fuga de mans e cerebros xoves que teñen que acabar traballando noutros lugares por non podelo facer na súa terra. E vimos tamén a testimoniar o apoio do Bloque Nacionalista Galego a estes traballadores que precisamente por manter esa posición de dignidade que quen debería estar manténdoa son os distintos gobernos e as distintas administracións, están sendo víctimas dunha persecución xudicial por parte da empresa, por parte de Tesolar, por parte de Isolux e por parte do administrador concursal. Eu particularmente, que tamén estou demandada nesa demanda colectiva, síntome tremendamente orgullosa de ter feito parte con estes traballadores deste peche, síntome orgullosa de que siga habendo en Galiza traballadores dispostos a loitar pola súa dignidade e polo seu posto de traballo e pola dignidade do seu pobo, e desde logo estou tremendamente orgullosa de que se me teña demandado por estar do lado dos traballadores. Outros non se sabe de que lado están, outros seguramente están do lado da empresa, pero en todo caso eu quero seguir estando do lado dos traballadores e vounos seguir estando mentres eles decidan estar aquí pechados. Desde logo, nin con esta denuncia, nin con outras 1000 que presenten, vai facer que o Bloque Nacionalista Galego deixe de apoiar os traballadores de Tesolar mentras eles decidan manter esta aposta, que non é ni máis ni menos que unha aposta para que por parte das administracións, por parte da Xunta, por parte do administrador concursal, dunha vez por todas se tomen en consideración as diferentes ofertas que hai para comprar esta fábrica, ofertas que sabemos que garantizan o mantemento dos postos de traballo, que cremos que esa debería ser a prioridade para todo o mundo. E iso era o que queríamos transmitir hoxe, e tamén como testemunho do apoio da totalidade do grupo parlamentar, a viceportavoz do grupo Carme Adán tamén quere trasladar o seu apoio, e tamén queremos, por suposto, que os traballadores e as traballadoras que son e teñen que ser os principais protagonistas deste peche e desta manifestación colectiva de dignidade digan o que consideren oportuno. Moitas grazas.